Cando non existía oficialmente Galiza, cando non existía oficialmente o galego, cando non existía oficialmente o ensino do galego con unha consciencia de sustentabilidade da lingua deteriorada por longos séculos de alieración, o uso da escrita castellana, en que todos éramos alfabetizados, podía ser o único expediente realista para fomentar a escritura do galego. Onde ensinaron outra ortografía? Con que profesores se contaba para iso? Aumentar as dificultades do uso do galego naquelas circunstancias tan adversas non sería moi contraproducente? Mas desde que o galego é idioma cooficial e hai ensino oficial do galego, imos perpetuar indefinidamente a ruptura coa ortografía histórica que, adaptada ás circunstancias do presente, se emprega no mundo lingüístico que ten o galego como torgo? A reiteración da nosa ortografía nosa é natural? Non é unha arela moderna agromada nos cérebros desequilibrados de un fato de tolos e de unha caterva de ignorantes dominados polo erotismo da utopía. E ainda nas adversas condicións a que antes me refería, houve intentos moi cualificados, teóricos ou prácticos, de reivindicación da ortografía histórica ou, o que confui co anterior, de coordenar a nosa ortografía coa das demais formas do sistema. Don Antonio de la Iglesia, don Armando Cotarelo, don Álvaro de las Casas, don Evaristo Correa, don Afonso Rodríguez Castelao, don Fermín Bouza, don Ernesto Guerra e outros distinguidos profesores, escritores ou políticos propugnaron de alguma maneira ou de alguma maneira ensaiaron unha recuperación ortográfica que restituíse, sen mingua das peculiaridades do galego, a cooperación entre as diversas formas do galego portugués, corrixindo a desviación que, ao desorbitar a deriva do idioma, o constituía satélite dun centro de gravitación distinto do seu ámbito natural. Os esforzos actuais por rectificar ese erro contrahistórico son sobexamente coñecidos para que eu faga agora referencia concreta aos pasos dados. Os reintegracionistas propugnan, pois, a asunción gradual da nosa ortografía histórica, entendéndose como tal con certeza non só a que se usaba cando o castellano deslocou o galego como lingua escrita nas provincias españolas, mas tamén a que continuou desenvolvéndose alén miño, onde o romance atlántico mantivo as súas posicións como lingua normal e realizou unha expansón ultrapeninsular paralela á do español central.